Máis de 70 embarcacións pertencentes a clubs de toda Galicia participarán no Campeonato Galego de Bateis, que se celebrará esta fin de semana na Pobra. A cita están chamadas todas as categorías, dende a alevins a absoluta, tanto masculina como feminina. Mostrarnos satisfacción porque se celebra aquí, agradecer ao Club de Remo sempre o esforzo na organización, o montaxe de campo de regatas e todo o que significa, que é un traballo importante para o Club de Remo, e esperar uns resultados moi bons por parte dos representantes do Concello, porque efectivamente se ao conseguir un campeonato zonal, na zona norte, pois a ver se se repite ese éxito no campeonato galego. A competición arrancará o sábado ás 4:30 da tarde coas eliminatorias, e xa o domingo pola mañá terán lugar as regatas finais. Celebrarás a doble xornada o sábado a partir das 4:30 da tarde, disputaránse as eliminatorias, nas cuales participarán 8 equipos por categoría, nun total de 9 categorías, co cual suman un total de 72 embarcacións, máis de 400 deportistas, teremos este sábado aquí bogando na dársena da Pobra do Gramiñal. Desas 72 embarcacións, os 5 primeiros de cada categoría pasarán para as finais do domingo, que se remarán a partir das 11 da mañá, e desos 5 saldrán, a parte do campeón, subcampeón galego, o terceiro, pois saldrán os 3 primeiros clasificados para o Campeonato de España, que se celebrará a vindeira semana en Meira Moaña. A entrega de trofeos celebrarase na zona portuaria, diante da sede do club, ao redor da 1 do mediodía.